Benvidas e benvidos á 20ª edición dos Premios José Couso de Liberdade de Prensa. Nun momento no que se incrementa a presión do traballo dos e das xornalistas en todo o mundo, incluso nas democracias occidentais, o recoñecemento á loita pola liberdade adquire unha maior relevancia. Os finalistas do Premio Couso 2024 foron Wael al-Dahdouh, xornalista palestino, xefe da oficina de Al Jazeera en Gaza, que continuou a informar logo de que a súa familia falecera nun bombardeamento israelí. Pablo González, xornalista e politólogo vasco encarcerado en Polonia desde hai máis de 2 anos sen que se presentara ningún cargo formal contra el. Fran Sevilla, xornalista radiofónico madrileño especializado na información de guerra, que se ten caracterizado pola defensa dos máis débiles e dos dereitos humanos. Os membros do Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia e do Club de Prensa de Ferrol decidiron en votación recoñecer neste ano 2024 as xornalistas iraníes Nilufar Hamedi e Elaheh Mohammadi, detidas en Irán en 2022 e condenadas en 2023 pola súa cobertura da morte de Mahsa Amini. Foron acusadas de colaboración cos Estados Unidos, de conspiración e de propaganda contra a República Islámica. A morte o 16 de setembro de 2022 da moza kurda Gina Mahsa Amini, detida pola Policía da Moral por levar o veo de maneira inadecuada, segundo a lei iraní, puxo no foco internacional ao réxime dos ayatolás pola súa persecución ás mulleres. Grazas ao valor de xornalistas como Hamedi e Mohammadi, que non dubidaron en informar pese aos riscos persoais, a sociedade iraní comezou a mobilizarse. Esta imaxe dos pais de Amini abrazándose no hospital foi unha das últimas fotografías que compartiu Hamedi nas súas redes e chegou a converterse nunha icona das protestas das semanas posteriores. Mohammadi, a súa vez, informou desde Saqqez do funeral de Mahsa Amini, trasladando ao público o ataque da policía durante as honras fúnebres. Tamén publicaría un artigo pedindo xustiza para os pais da activista. A finais de setembro, cando as revoltas comezaban a xurdir, as dúas xornalistas foron detidas e encarceradas. Estímase que 100 de xornalistas foron arrestados polo réxime por informar das protestas. O pasado 14 de xaneiro foron postas en liberdade baixo fianza de 185.000 euros cada unha e coa prohibición de deixar o país e de exercer a súa profesión. Ao día seguinte da liberación, foron denunciadas por ter sacado o veo á súa saída do cárcere. En Irán, a loita pola liberdade de prensa enfronta enormes desafíos, con dúcias de xornalistas sufrindo represalias polo seu labor, nun contexto de constante persecución que sitúa o país como un dos máis perigosos para exercer a profesión xornalística, como así reflicte a clasificación anual de Reporteiros sen Fronteiras. Lembrando a todas aquelas persoas que loitan pola liberdade de prensa no mundo, hoxe honramos a Nilufar Hamedi e Elaheh Mohammadi polo seu indomable espírito xornalístico. O seu traballo non só informa, senón que tamén inspira cambio para crear sociedades mellores. Hai 20 anos, o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia e o Club de Prensa de Ferrol puxeron en marcha este premio, un premio cunha dobre intención, non deixar caer no esquecemento o asasinato de José Couso e recoñecer e reivindicar o labor que fan os profesionais da información, moitas veces poñendo en risco o seu traballo, o seu benestar e a súa vida.